Boa xentiña, como estamos? Hoxe damos comezo ao capítulo número 5 de Manda Carallo. En esta ocasión tenemos a oportunidade de entrevistar ni máis ni menos que a José Cuba, luchador de loita olímpica. Así que, sen máis dilación, empezamos. Boa xentiña, como estamos? Como os comentei anteriormente, nesta ocasión temos a José Cuba. Como estamos, José? Moi ben. Que tal, como está? Ben, todo ben, ben. Pois vamos a empezar xa que a entrevista, como sempre, como lle fixon os anteriores invitados. A primeira pregunta, quen é José Cuba? Pois José Cuba é un rapaz de San Simón que sempre lle gustou o deporte. Bueno, tivo sorte de atopar a loita aquí en Vilalba. E nada, unha persoa normal que traballa e adestra. Eres policía tamén, non? Sí, traballo como policía. Tive a sorte de aprobar a oposición 2014 e, bueno, pues tamén estarme axudando tamén, gracias á policía, pues pude continuar a miña carreira, que en principio iba a quedar aí, e seguimos aínda. É como empezas nisto? É dicir, porque empezas moi novo, Claro, aos 18 anos, por aí, empezaches. No, ahorita empezo moi tarde, porque Moi tarde. claro, date conta que os nenos ahora están empezando con 6 anos a hacer actividades, non están entrenando, pero bueno, teñen contacto co deporte. Pero a miña xeneración non había, ainda encima, pois eso, de San Simón, tiñas un pouco as actividades do colexio, e despois, pois, cando viñas a vellar ao instituto xa, o mellor tiñas algo máis, pero bueno, daquela o que había nas escolas deportivas creo que era fútbol, baloncesto, non sei se había algo máis. Depois tamén viña o colexio Juan Carlos Quintana con taekwondo. Sí. E foi aí onde empezou a relación, porque empecé a facer taekwondo. Logo, cando vin a Vilalba, así que deixei taekwondo, pero seguí indo ao gimnasio. E de casualidade, pois, Javier Pardiñas e Iván Castro e Nicolás estaban no centro en Pontevedra. Sí. E montaron un clube no gimnasio. Entón, Pardiñas un día veume por aí polo gimnasio e convenceme por aí. Reclutoute aí. Sí, foi así, díxeme que fora a probar e tal, a verdade é que me gustou moito, pois sin dicirche moi ben como, en 3-4 meses estaba adestrando xa todos os días da semana. Despois Pardiñas deixou, xa o colleu Iván Castro, que foi o que siguiu comigo todo o tempo. E nada, xa empezamos xa máis en serio, conseguín acceder á universidade tamén como deportista, xa fixera o Campeonato España Junior. E despois aí, pois, en Coruña tamén Iván e Pablo estaban ali, xa acaban a carreira, pero bueno, estaban traballando desde ali. Entón, daquela, entrenábamos ali en Coruña. Despois Iván veuse para aquí, e eu estivaba en Coruña e viña para Vilalba, pero bueno, en cousa de uns meses pasei de facer un ou dous días a semana a estar adestrando xa todos os días mañá e tarde. Entón, a verdade é que me gustou. É dicir, antes nin conocías a loita, nin nada, cando empezaste? No, porque, claro, que a miña, ahora as generacións ahora son diferentes, hai moito máis acceso á información. Daquela, todo o mundo, pois eso, pois facíamos, xogábamos o fútbol, ou xogábamos o baloncesto,
Pois había algo de artes marciais, pero bueno, mi larva arte marcial sempre por excelencia foi o taekwondo, porque eran os dos gimnasios que había, todo o mundo pues facía e non coñecías nada máis alá. Bueno, tamén había, en Milalba tamén había, daba judo José Luis tamén, que foi onde saliu todos os loitadores que desa generación, Pardiñas, Nicolás Iván. Serían de judo? Sí, esos viñan de judo, pasa que, bueno, despois facían judo de loita tamén decantáronse pola loita, pero claro, eu ni siquiera coñecía o judo porque daquela ni siquiera teñamos acceso, sin máis agora lembro con José Luis e con Iago. Pero a loita sí que non. De feito, pues, cando a primeira vez que fun, pues non chamou muchísima atención por eso. Era algo que me gustaba, así como taekwondo, pues me gustaba, pero despois ao final acabei deixando un pouco de lado, porque digamos como eu non se adaptaba ben a min, ou non era... Pois a loita foi o contrario, a loita foi coñecele e xa quedar enganchado, pero claro, naquela época pues non había tanto acceso ao deporte como ahora as escolas deportivas tienen un montón de deportes. Además, por internet tamén podes mirar, hai 80.000 de povos. Sí, pero bueno, quero dicir, un pobo pequeno como Vilalba, que pues eso, son 10-15.000 habitantes, ten un acceso a deportes pues moi grande, que antes non había, porque, bueno, todo eso vai evolucionando, por sorte. E como veo a túa familia? Porque daquela loita non era nada conocida aquí. Como veo que dixeras tú, vou entrenar loita e tal? Na verdade é que meus pais sempre tiven a sorte de que sempre me apoyaron en todo, nunca se meteron en nada. Así que é verdade que o mellor, despois co tempo botas a vista atrás, pois o mellor sí que os ves que estaban preocupados. De feito, bueno, miña nai ainda sigo a competicións, pois sempre está un pelín preocupada, pois se non te manques, que se non sei que. Pero a verdade é que sempre me apoyaron en todo e nunca me puxeron problemas. E cando estaba vivindo en Coruña tamén, que vivía con meus tíos, tamén, sabes, me apoyaban. Daquela, pues, imagínate, estudiaba pola mañá, depois veña a Villalba a adestrar polas tardes, quero dicir, era un gasto grande, eu intentaba traballar no verán para cubrir gastos, pero bueno, non cubría os gastos de todo o ano. E sempre me apoyaron e sempre me facilitaron todo, ainda que non entenderan ben ou non, por exemplo, dices, vou hecho un vídeo, que tal, e dices, non quero velo. Pero bueno, a verdade é que sempre me apoyaron todo. E cando ganas o primer campeonato? Porque, para os que non sepades, ten 18 campeonatos de España, cuidado, non son poucos. Cando ganas o primeiro? Pois o primeiro foi, a verdade é que no tema do campeonato de España sempre foi así, chegar e besar o santo, o mellor non é algo que seña moi común, porque... Pero mellor ni siquiera é bom. No? Pero, bueno, no meu caso, pues, tampouco me cambiou moito a vida, pero a verdade é que os campeonatos de España, todos que participei, gañei. O primeiro que foi o Junior, que era o último ano, porque claro, empecé con 18 anos, logo lesionaron, me botaron un ano lesionado, foi a lesión así máis grave que tive, e despois, ao pouco de enganchar, fixéramos o último era o meu último año junior, e fixera o campeonato de España e gañaron. Bueno, depois a partir de aí xa foron os senior e tamén tive a sorte de ir gañando, pero bueno, depois a nivel internacional xa me colocaron no meu sitio e xa tuve que ir dando algo máis. No, considero que a derrota tamén é parte do aprendizaje. Eu non é bon tampouco ganar. Pasa que, bueno, a mí xa me colleu, pois eso, colleume con casi 20 anos, entón tampouco é como se te pasa con 14 ou con 12 ou... Falaches ahora que tuveches a lesión, como viches ese momento? Dese momento era bastante inconsciente, porque, claro, isto foi con 18 anos, e fora, pois eso, nun día que nos estábamos ali entrenando e quedarase máis rodilla trabada, e rompera todo, rompera cruzado, lateral... Pasa que despois houbera problemas cos seguros médicos, co médico e tal, ao final ainda está hoxe sin reparar. Sí, me acordo, despois de esa, pero bueno, nun ano así de recuperación, despois volvín a empezar, e bueno, a verdade é que para o único que non me moleste é para loitar. Para así que, se fago así outra actividade, así que teño que facer con cuidado, pero loitando non, tamén pode ser que toda a miña vida loitei con esa lesión, que tampouco me... A mellor te acostumbraches e... Tampouco me... Pero sí, por exemplo, sei que se estou xogando unha pachán ou quero correr ou facer... Si que teño que dar cuidado, pois sí que me podo mancar. De feito, mancárame
no 2009 volveran a mancar, pero nunha competición de judo. Sí? E fora cando deixara tamén. Sí, porque houve uns anos aí que compaxinaba judo e loita. O tema da universidade que facía falta xente por aquí. En judo, que tal? Igual de... Judo non me ataba moito, porque claro, toda a miña vida fixen loita. Ainda que os deportes se parezcan, o tema da vestimenta e do agarre condiciona moitísimo. Entón, claro, cando cambias de modalidade, ainda que se parezca, estás moi Nunca chega a ser moi perdido. Nunca, é como o fútbol sala ou o fútbol campo. Por exemplo, a ver, non sí, é o mesmo, pero sí, parecido. Sí, é a mesma sensación, que claro, se estás acostumado a facer esforzos de fútbol sala, claro, cando te pos ao fútbol campo, ainda que sea parecido, o esforzo cambia totalmente, tú cansaste o doble porque tens que adaptarte, estás todo o rato en tensión para cambiar de... E en judo era o mismo. E bueno, sí que é verdad que facía, porque era uns anos en que non tiña moitas competicións de loita, así que nos interesaba facer competicións. Logo tamén a universidade quería, por o tema do equipo para o campeonato de España universitario. Sí. E bueno, denos aí todas as... E fixen durante uns anos, pero bueno, depois sí que, pois, a da lesión, pois, entendí que era un aviso. Sí, para deixar. Falaches antes das competicións internacionais que debuxaron no teu sitio. Como... É dicir, cal foi a primeira competición internacional que disputaches? Acordo? A primeira... Non sabía dicirche, a primeira que teño recordos foi o clasificatorio para... Clasificatorio 2003, coño que fixen algún antes, pero bueno, clasificatorio 2003 en Bulgaria, o último clasificatorio que era para a Olimpiada de Atenas. Foi así, digamos, a primeira máis difícil, sobre todo, que teño recordos. Que fixera dúas peleas, non me sentira mal, pero si había bastante diferencia de nivel. A ver, eu, polo que leo en internet e tal, que esos países son pioneiros na loita, Rusia... No, bueno, pero quero dicir, era un torneo clasificatorio para a Olimpiada, quero dicir, era o último torneo clasificatorio, todos os países que non estaban clasificados iban a ese torneo, quero dicir, cada dos torneos internacionais ven xente de diferentes países, ainda que se faga en Bulgaria ou en España, onde sexa, ven diferentes... vale, sei que fora a competir a Bulgaria... Os clasificatorios, digamos, que é o donde máis participan, porque xa é a última opción para ir á Olimpiada. Así, recordas algún no que te sentiras tan ben que dirías, joder, este podo ganalo, algún internacional? Sí, fixen, teño varias medallas internacionais, quero dicir, colocarme no meu sitio, pero, bueno, con traballo, pero fun mirando. De feito, en Rusia gañamos un torneo e fixemos bronce en outro. Hostia. E fora así, digamos, dos máis destacados a nivel internacional. Falaches tamén das Olimpiadas, leín que casi estuveches a punto de ir a de Tokio, se non me equivoco. No, na que máis cerca estive foi na de Pekín. Na de Pekín? Sí, e despois na de Londres tamén estive cerca, pero non tanto. Depois nas outras fixen os clasificatorios, pero bueno, digamos que non... quedei a medio camiño. E como é eso? É dicir, como te eligen? Elígete a federación ou é por puesto? No, para as Olimpiadas hai unhas plazas por deporte. Entón, como cada vez hai máis deportes no programa olímpico, pois vanse recortando. Entón, ahora actualmente creo que son 16 plazas, non recordo mal, entre 16 e 18, algo así. Entón, as últimas clasificacións están sendo os 6 primeiros do campeonato do mundo do ano anterior. Esos 6 países, tú clasificas o país. Sí. En tema de campeonatos do mundo e torneos preolímpicos, só pode participar un por país. Nun torneo internacional normal poden ir 6 dun país, non hai ningún problema, pero cando son campeonatos do mundo ou clasificatorios, só pode ir un por país. Entón, tú clasificas o país, despois, se o mellor vas tú, o mellor vai outro, quero dicir, tú colles esa plaza para ese país e para ese peso. Tampouco, quero dicir, só che dá acceso a ese peso, non cada peso vai diferente. Entón, clasifican os 6 primeiros do campeonato do mundo do ano anterior e logo fan
o sea, todos os torneos internacionais realmente son máis, pero un campeonato clasificatorio é a nivel continental. Entón, fais un en Europa, outro para América, outro para Asia, e África e Oceanía, non? África e Oceanía teñen un para os dous. Os dous xuntos. Claro, entón en cada torneo deses clasifican dous, primeiro e segundo. A eses torneos xa só pode acceder que non está clasificado, quer dicir, se alguén algún país dos 6, imagínate, se meten 6 países europeos no Mundial, eses 6 países non están no clasificatorio europeo. Tu xa só te xogas a plaza cos que quedan. E despois faise un último torneo que xa é a nivel mundial, que foi no de Pequín, é máis no de Londres, onde quedei máis cerca, digamos. Que aí xa só hai, dependendo do ano, pois eso, 2, 3 plazas. Hostia. E entonces aí sería a clasificación. E tú clasificas, pois eso, que tú despois, para ir a esos torneos, tens que clasificarte, digamos, no teu país. Quer dizer, eu ao ganar o Campeonato de España, teño acceso a estar no equipo nacional. Despois, en función da política que teño o equipo nacional, dos fondos dos que dispoñe e todo iso, pois pode levar equipos completos, pode levar X pesos, non sempre viaxa toda a selección ás competicións. Ou mellor hai torneos pois, que viaxan varios por peso, como xe antes, quero dicir, iso depende. Pero non por quedar campeón de España tes acceso á Olimpiada, nin o campeón de Rusia tampouco ten acceso á Olimpiada por quedar campeón de Rusia, quero dicir, hai uns torneos internacionais que tú tens que conseguir unha plaza. Claro, pois non é fácil, Non é complicado, sobre todo ahora que acortaron as plazas, porque eu creo que en Atenas había algo máis. Sydney tamén era clasificatorio, pero tamén había máis plazas, mas claro, a medida que aumenta o programa, a Villa Olímpica que é, o programa deportivo que é, ten que facerse creo que son 3 semanas, entón tens que compactar todo máis. Se meten, por exemplo, o rugby, engrandece moito, porque claro, cada equipo de rugby non son 15 ou 20 personas. Entón, claro, ampliaxe moito, tens que quitar deportes, por exemplo, piragüismo tamén quitaron probas, natación quitaron probas, atletismo creo que quitaron algunha. Fútbol tamén van 20 e pico, 20... Claro, os deportes colectivos aumentanche moito ese tema, entón teñen que andar... Eligen eles as competicións que participar, por exemplo, a Federación Española... Bueno, non sei como vai eso, por exemplo, sale un deporte novo. A España non quere participar, pode non participar, non? Pode dedicarlle esa plaza a Olimpiada, outra, sí. A outra... No, a Olimpiada cada deporte vai, pero non hai de interesa non ir a Olimpiada. A Olimpiada de sacado deportes profesionais, fútbol, se me apuras eu penso que nada máis que fútbol, porque baloncesto sí que lles interesa ir a Olimpiada. Fútbol, digamos, vai un pouco aparte. Sí, por a FIFA. Sí, por o modelo de deporte que teñen, o modelo de negocio que teñen montado, digamos. Entonces, hai máis pertenencia a club, sabes, e menos o mellor pero o resto de deportes, si te chama a selección, sempre é un orgullo, sabes? Entonces, representar a selección sempre é un orgullo. E logo, digamos, está o escalafón, quer dicir, o Campeonato de Europa, dentro das 3 grandes, digamos, é o máis baixo, pero sigue che dando moito prestigio. O Campeonato do Mundo dache moitísimo prestigio, e logo o Campeón Olímpico é o máis alto. Para alguén que faga deporte, digamos que é o máis... Para se preguntas onde fútbol, seguramente che diga que ganar a Champions, o Mundial, seña máis que ganar a Olimpiada, porque, bueno, xa non poden ir todos os... Sub-23, creo, solo. Sub-23, pero logo deixenlles meter algún, quero dicir, vai un pouco... Pero logo o resto de deportes, quero dicir, pues sacan... Non me acordo ahora os deportes novos non me acordo, pero quero dicir, sai un deporte novo, claro, sai un deporte novo e todo o mundo se pon rápido as pilas, porque, bueno, un deporte para chegar á Olimpiada tamén ten que ter xa antes unha base, ten que demostrar unhas cousas, quero dicir, xa hai xente preparada, eso, todo, e logo todo eso sábese con antelación, quero dicir, o que está adestado, por exemplo, os que facían karate, uns anos antes xa sabían que tiña posibilidades de entrar. E logo, cando entrou, avisouse con uns anos de antelación tamén, non sei, pois, a mellor con 3, 4, non sei se 4 ou 5 anos. Xa te preparas a tope para... Porque se consigues acceder, sabes, nos primeiros anos sempre é o mellor un pelín máis fácil. O que máis bagaxe teña vai ter un pouco máis de ventaxa para... Pero, quero dicir, no momento que salga un deporte olímpico, a todo o mundo lle interesa. E logo deportes como nosos de combate,
son moi agradecidos a nivel olímpico, quero dicir, porque ca mesma inversión que un deporte colectivo tes opción a moitas máis medallas. É dicir, tú para a loita necesitas unha instalación que pode ser como un campo de fútbol, que seguramente ten menos gastos que un campo de fútbol ou que unha cancha de baloncesto, pero tú con baloncesto optas a unha medalla e con loita optas a 15. A diferencia. Entonces, claro, a inversión aquí en España non teñen esa visión aínda, pero quero dicir, os países que teñen tradición olímpica apostan moitísimo por eso, atletismo, natación, Estados Unidos, boxeo, Estados Unidos, Rusia, China, aquí en Europa temos a Francia, Gran Bretaña, Alemania tamén ten bastante boa depois países asiáticos, pero claro, sempre te vas a deportes unha que teñas algo de base, quero dicir, pois claro, África, pois, o mellor en natación, pois non, pero o mellor en un deporte de combate ou atletismo, si ten máis facilidade de preparar os deportistas. E claro, se tú eres bon en atletismo, vas a estar máis arriba no medallero que un que seña bon en baloncesto. París, optas a él ou xa non te... Sí, outro... Sí, de feito, vamos ir ao Mundial ahora en setembro, creo que. En setembro? Sí. Temos agora un torneo internacional ahora en xullo en Madrid para testearnos un pouco. E pois iremos ao Mundial, que é a primeira prova clasificatoria, a ver como... O internacional en Madrid tamén? O internacional en Madrid e o Mundial en Serbia. En Serbia? E depois o ano que ven, si xa faremos os clasificatorios xa con intención de... Esos viaxes, por exemplo, Serbia ou Bulgaria, eso paga a federación ou te lo que invertir do vosso bolsillo? No, eso normalmente suelen pagar as federacións. Ti, pois eso, si a federación, pois, polo que sexa, non ten cartos ou non quere invertir en ti, suele haber a posibilidade de que tú podas costear tamén. Quer dizer, podes facer a dormir, pero bueno, normalmente son gastos federativos. É un deporte amateur no que tes gastos de día a día, que son bastantes gastos, pero quero dicir, non é un deporte profesional como pode ser, por exemplo, o boxeo, que o tío costease todo, adestradores, instalación, todo. Isto é un pouco amateur, quero dicir, vai casi todo con fondos públicos, que pasa que tamén ten digamos, a contraparte de que tú non tes ningún sueldo, digamos, quero dicir, tú faz deporte pois porque che gusta, pois hai alguna subvención de axudas a deportes e tal, pero bueno, nunca chegan a cubrir os gastos que tes, digamos, pero bueno, máis ou menos, digamos, que quedas nestes tipos de deportes, sueles quedar a cero. A cero, ou podes quedar, pois, un billete de sorte, que eu que sei, se tedes resultados internacionais vos, bueno, pois o planado sí que funciona bastante ben, a nivel de económico, penso que é dos que máis pagan a nivel internacional. Pero pagas, por exemplo, é dicir, se ganas ahora o campeonato internacional, por exemplo, tes un premio económico ou solo... Non. Eso suele ser nos países do oeste. Nos países do oeste si teñen premios económicos nos torneos, pero aquí normalmente dan unha medalla iso. Que pasa? Tú despois si tens resultados internacionais, quero dicir, europeos, mundiais ou olímpicos. Tú aí entras no planado, digamos, e o planado si ten xa ten unhas becas económicas xa que xa te permiten solo dedicarte a entrenar. Entón, que pasa? Que o problema é que ata que chegas aí, que eu penso que é onde falla o tema onde debería quedar unha volta a nivel de España. O planado sí que está moi ben, o mellor non se necesitaba tanto, pero o que fallei que hasta chegar aí, claro, unha vez que chegas aí, tamén xa só a nivel de patrocinadores ou iso, o mellor tampouco necesitas, que non ven mal, evidentemente, o que ten o planado, pues estará super contento, pero donde falla un pouco máis, digamos, é ata que chegas aí, porque claro, tener un resultado deportivo desas dimensións, hai moito traballo detrás. Entón, o mellor sí que non está tan... E como iso dices que podes vivir, medianamente deso, de solo entrenar... Si tes unha beca de planado, sí. Sí, porque a máis baixa era a que tiña eu, creo. Non sei ahora como está.
Eu tuve en 4 anos unha beca de Planado, eran 12.000, non, 10.000, non sei, 10.000 ou 12.000 anos. Entón está ben. Sí, está... Non te faz rico, pero bueno, esos 4 anos pois puiden... No, por lo menos podes entrenar e dedicarte ao entreno, que ao final é o que buscas. E así, algún, ahora dos países que visitaches, fuiches competir, algún país no que notaras que os seus luchadores teñen outro estilo de loita, que son moi bons, tal, que país dirías? Cada un ten as súas condicións. Home, destacan, a nivel de loita, destaca toda a parte do Cáucaso, o Cáucaso da, pois eso, parte de Rusia, Georgia, Azerbaiyán, Armenia. Despois Irán tamén ten unha loita moi potente, porque claro, isto vende miles de anos atrás, quero dicir, para eles é como parte da tradición, quero dicir, ti vas a Daguestán a casa de alguén e teñen todo cuadros de, pois que si de guerras, que si de loitadores, vas as salas, sabes, teñen unha cultura xa dentro de, pois como pode haber aquí do fútbol, pois ali hai deso. Estados Unidos ten moi bo tamén, pero claro, Estados Unidos ten moi bo casi todo o deporte, porque teñen enfocado de, pero claro, ten unha liga moi potente a nivel de colexios, ten unha liga super potente a nivel de institutos, a nivel de universidades. Me acordo que había unha universidade que tiña máis medallas olímpicas que Europa, creo que era. Claro, porque becan atletas, entonces quero dicir, cada un cas súas historias, pero claro, hai países con moita tradición. Turquía tamén ten moita tradición de loita, Cuba, que parece mellor que... pero Cuba ten loitadores moi bons. Quero dicir, Joel Romero do UFC, ese era veo de loita. Quero dicir, ese campeón do mundo, medallista olímpico, creo que ten tamén. E que a diferencia que hai entre Estados Unidos e España en canto ao deporte, ali valoran muchísimo que fai o deporte. Sí, teñen mirado de outra maneira de facer as cousas. Non é tampouco mellor que os americanos fagan todo ben, pero bueno, sí que hai cousas que fan ben, sobre todo para o tema de deporte, que axudan moito o deporte. Acordas, tes algún rival que nunca lle deras ganado e que lle tes ganas? Algún que te enfrentares varias veces e dixas, joder, ou lle ganaras algunha vez, pero outros che ganou el, unha rivalidade, vamos. No, na verdade que non hai rivalidade, quero dicir, si que loitas, sobre todo eu que levo bastantes anos, varias veces cas mesmas persoas, pero é deporte, sabes? Acaba o combate, tampouco intentas, pois se che gana, intentas aprender a ver onde podes ganar tú, ou mellor sabes que hai moita diferencia, que xa é imposible chegar aí, e se ganas tú, pois intentas que non che... Pero rivalidade como tal nunca tuve, de feito, leome ben con bastante xente do mundo, non? Sí, con bastantes compañeros da miña categoría de peso, digamos. E logo, bueno, pois con outros pesos xa tes máis relación, porque non tampouco tens que enfrentarte eles, pois o mellor tamén... Pero non, tamén quero dicir, con rapaces da miña categoría, a verdade é que nunca teño problemas con nada. Pensaches en competir noutra categoría? Ahora está na de 125, se non me equivoco. Sí. Pensaches en baixar a outra categoría ou...? Sí, fixeno, o paso que fixeno unha vez, pero non resultou de ti. Cando tuve que facer as probas, cando fixen o acceso a oposición da policía, tiven que baixar de peso porque, bueno, nas bases teñen unha historia do IMC por obesidade. Entón, claro, a min é unha tabla que che dan para persoal sedentario. Entón, claro, nesas tablas dou obesidade mórbida. Entón, tuve que baixar a 96 kilos para o exame médico da policía. Entón, pois dixen, bueno, tamén xa levaba un ano, antes de entrar na policía, pois levaba un ano así, salir a mi mano de 2012, estaba así medio enfadado co tema da noite e iba deixado. Eran 31 anos, sí, xa... Pero, bueno, preparando as probas, fui atopando
Fui-me atopando ben e dixen, bueno, pois se teño que baixar a 96, pois a categoría de baixo son 96, ata que eran 96 kilos, creo. 96 ou 97. Diferente. E digo, bueno, pois xa me quedo nesta categoría e vai ben porque me atopo ben e tal. Pero pasei no tan mal baixando e vime tan mal que dixe nada, prefiero ver si, de feito recuperei o peso en nada, en 2-3 semanas xa estaba. Hostia, cabón Dios, Sí, porque, bueno, foi unha baixada tamén moi drástica por o tema dos tempos e todo eso, foi unha baixada bastante bruto, destas que se recomenda non facer e todo o tema. Pero non me vía... Non te vías a gusto? Non, sabes, empezaba a ter dolores articulares, que, claro, baixar masa muscular e todo eso, e nada, decidín seguir na categoría que estaba. E para dar o peso, porque eu, vexo algunha entrevista que fan algún luchador, a deshidratación e todo isto, tú realízalo ou dá sempre o peso? Non, eu nunca tive un problema, eu tuve que baixar de peso, baixar de peso, tuve que dar o peso porque foron 3 veces. Pero as 3 veces foi, pois eso, a noite de antes cortarte un pouco. Aí está. E xa, quero dicir, a miña categoría era en 120. Tuve que facer moitos anos un traballo para subir de peso. E casi sempre andaba sobre 16, 18, salvo, non sei se foi 2009 foi. E foi 2009, que foi cando me fastidiaron o judo, aí sí que se me disparou chegar a 128, algo así. Pero nada, depois empezar a entrenar, pois eso, andaba en 120, 122, e pois eso, baixar, pero nada, 2 ou 3 competicións. E despois sempre andaba... E despois, cando volvín deste segundo, desde que entrei na policía, xa sempre me mantiven en 115. Tenho a categoría encima de 125, quero dicir, vou 10 kilos ainda de esa hora. O que pasa é que a nivel físico atopome moi ben. Si subo de peso, perdo bastantes cualidades como resistencia ou agilidade, e a ganancia de forza non é tan significativa como a pérdida das outras. Entón, atopo moi ben. Aparte que agora, se quixera subir de 115, teria que facer un traballo moi... Si, ao final, ganar moito intenso de preparación física e comida que non me iba a traer... Quero dicir, non me iba a xenerar nada, iba a me traer máis problemas que beneficios. En 115 estou ben, ahora estou máis baixo de feito, ahora ando entre 112, 113, xa non dou... Pero bueno, topo moi ben esta... Si, xa se te ve, a ver se te indichado. Non, quero dicir, con respecto aos oponentes do peso e todo iso, que me atopo ben, quero dicir, tampouco noto que haxa gran diferencia de... Si que notas que eles pesan moito máis, e tú pesasles menos. A hora de agarrar, tirar e todo eso. Claro, pero iso é importante, date conta, son máis de 10 kilos de diferencia. De feito, hai algún que baixe para 125. Non todos, pero hai algún que baixe para 125. Entón, bueno, claro, son 10 kilos que tens que mover máis, e que a él son 10 kilos que lle quitas de mover. Entón, bueno, pero xa che digo, vendo beneficios e contras, non... É como... Porque isto tío xe preguntado ao principio porque superan o que é a loita. Como lle explicarías a xente que non conoce este mundo que é a loita? Pois é moi sencillo, quero dicir, todo o mundo fixo loita algunha vez na súa vida, porque sobre todo de pequenos, quero dicir, a loita é, tes un oponente diante, tes que intentar tirar ao suelo, e no suelo intentar xiralo para ver se podes inmovilizarlo. É un mecanismo super básico. Ten que tocar a espalda o chan, se cae de espaldas hai máis puntuación, pero se cae de frente hai puntuación igual. Quer dicir, o que intentas é tirar o compañeiro ao suelo, e depois no suelo, se o xiras, tamén puntúa, pero tamén buscas que se o xiras de inmobilizarlo boca arriba. Se eres capaz de inmobilizarlo boca arriba 3-4 segundos, aí sí que se acaba o combate. Pero bueno, o de, quer dicir, todo o mundo xoga as peleas, todo o mundo se agarra ao suelo, todos. E o único requisito é non facerle daño ao contrario. Digamos, están moi cuidados, quer dicir, non se pode presas peligrosas tipo estrangulacións ou luxacións, como outros deportes se fan non con afán de mancar o compañeiro, digamos, pero sí para que se rinda,
Nosotros eso, todo eso non... Son como técnicas prohibidas, por chamarlo claro, así. non o temos. Se o tiras dunha maneira moi aparatosa, dices, por exemplo, se o levantes e o tiras de cabeza, tamén te pararían, incluso te poden eliminar da competición, que están, digamos que todo o que se pode facer, ainda que a veces pues, ves vídeos son moi espectaculares, pero todo o que se pode facer está cuidado que non entrañe riesgo para os practicantes. É algo que digas tú, isto non lle podo deixar tan fácil ao rival, decir, por exemplo, noutras competicións é non proteger a cara, neste non podes golpear, neste caso. Aquí entendo que é non dar a espalda, se das a espalda xa estás acabado, casi. Ou hai algún punto débil no rival que teñas unha fijación nel, por exemplo, as pernas, a espalda. No, é que a espalda non, claro, a espalda non se ocurre na idade, tens que estar sempre de frente para loitar, non? Se te xiras estás mal. Dentro da loita hai dúas modalidades, hai libre olímpica, que é a cafagüeo, e a greco-romana. A diferencia é que en libre olímpica usas todo o corpo, en greco-romana só usas de cintura para arriba, é dicir, non podes usar as pernas, nin podes ir a collelas, nin podes usarla para defenderte. Entón, en greco-romana sí que se usan máis, digamos, bueno, xa porque non está prohibido, son máis presas de tronco, de cintura e todo eso. En libre podes facer todo, entonces sí que predomina máis os ataques a pernas, en libre, ainda que se poden facer dos de greco-romana, digamos, predomina máis porque, digamos, que é un pouco máis sencillo e máis... é o que máis se fai, pero, bueno, faise das dúas, entonces sí que é máis habitual, digamos, en libre olímpica, que sobre todo a maioría dos ataques, non sei se é importante, pero a maioría dos ataques van ir ás pernas, porque é máis fácil tirarlo se tes as pernas agarradas. Entendo que a defensa tamén é moi importante, máis que o ataque, casi. Se te sabes defender... É unha especie de... non axedez, evidentemente, pero, bueno, quero dicir, é un tema de engaños, quero dicir, non é a ver quen é máis forte ou... quero dicir, as dúas persoas que están aí, a preparación vai ser moi parecida, entonces trátase de engañalo para que ti podas facer o que se che dá ben a ti, entonces quero dicir, pois se tú queres collar as pernas, tens que facer sempre algún movimento de distracción ou de... quero dicir, non son ataques directos, nin hai, entonces, bueno, pues digamos que se traballa pues, mesmo cos agarres ou con eso, tens que ir colocando para preparar o ataque, non é un deporte de forza bruta, de ver quen tira máis, quero dicir, hai moita estrategia detrás. De feito, ten ao mellor máis ventaxa unha persoa que sea táctica que non unha persoa que sea moi boa físicamente ou técnicamente. Evidentemente hai que telas todas. Pero señas moi bon físicamente ou señas moi bon técnicamente, se non tes boa táctica, vai ser moi complicado. Quer dizer, necesitas táctica tamén para... Esa táctica entendo que se entrena. Sí, claro. Entrenades ao rival, é dicir, sabedes quen é o vosso rival, o primer rival na competición? Ou eso sabese cando chegas a xa? Eso sábelo, o rival que tes sábelo ahora mismo, ahora sabes o de antes. Antes sabías o mesmo día da competición. Entón non che dá para estudiar... Non especialmente, sí que se fai, porque teño compañeros que sí que van, ao mellor non estudias o que é o rival, pero bueno, eso é máis cousa, digamos, do adestrador. O adestrador que coñeza a xente do peso, que te coñezca a ti, e logo, pues, se che toca con pues, isto si o podes facer, isto non, pues, por aquí vas ben, por aquí vas non, eso sí que se fai. Non é, digamos, como preparar un partido que sabes que tes unha semana de partido e conoces, quer dizer, non tes unha semana de preparación. Pasa que ti, cando xa estás no circuito internacional, si coñeces a maioría de... Hombre, si podes salir algún novo, pero bueno, ahora, antes non, pero hoxendía todo o mundo ten vídeos. Cando chega a nivel internacional, todo o mundo ten vídeos, todo o mundo pode ver, eso, pues eso, cando eu empecé era inviable, porque cando empecé íbamos ca cámara de VHS para gravarnos a nosotros mismos, ahora xa non necesitas porque a propia federación xa ten os enlaces estos, xa te descargas os vídeos, quero dicir, non tens que... Esas competicións son retransmitidas en YouTube ou en algún sitio? Normalmente teñen eles, depende
Da competición, por exemplo, o Campeonato de España si o retransmiten en YouTube. Teñen unha plataforma Escoricer, son os rapaces que teñen o rollo dos emparejamentos, eles fan a retransmisión en vivo, creo que a través de YouTube, e depois tamén podela ver en YouTube. Os campeonatos podes Escoricer, podes ver as competicións. A Federación Internacional usa outra, digamos, teñen outro, pero tamén ao final teñen canal de YouTube tamén para onde volcan os combates. Teñen unha de streaming que podes ver a tempo real durante a competición, e depois o suelen blocar tamén a plataformas bueno, basicamente pues, no YouTube non é iso. Ahora falando dos teus entrenos, como preparas unha semana? É dicir, lunes a domingo, por exemplo. É dicir, que ahora mismo depende do traballo. Depende do traballo. Claro, antes do traballo era moito máis fácil e moito máis metodolóxico, digamos. Quero dicir, ahora con traballo e familia adaptome ao que teño ali. Quero dicir, normalmente entreno mañán e tarde, salvo os días que traballo, que solo entreno pola tarde. Faz algún, é dicir, dedícaslle, por exemplo, o lunes a defensa, o martes a ataque, a garras, ou é entrenamento global? O entrenamento depende do momento da tempada. En función da tempada, pois faz mellor máis traballo de corrección técnica ou de traballo técnico. O traballo físico tamén varía, e a medida que te acercas ás competicións, pois varía un pouco o tema dos adestamentos, que xa deixas de fazer máis técnica, faz máis sparring, digamos, bueno, sí. Máis enfrontamentos, e cada vez vai facendo máis real para que se parezca a competición aos esforzos, digamos. E o traballo físico tamén varía en función do momento da tempada que estés. E cantas horas entrenas? Mais ou menos ao día? Suele depender, pero os entrenamentos andan entre 1 hora e media e 3. 3 horas... Hombre, pero 3 horas non son todos os días, ni son, pero bueno, mínimo de 1 hora e media, máximo de 3 por entrenamento. E xa che digo, pois, pode ser, hai días de 2 sesións e hai días de unha, máis ou menos veñen saindo sobre entre 8 e 12 sesións a semana. Depende dos turnos de traballo, de se os nenos teñen unha historia, creo que depende de varias cousas, claro. Ahora que no hecho do traballo, como compaginas eso? Compagináchelo ben ao principio ou ao principio foi... Non, tive moitísima sorte, quero dicir, dentro da policía hai unha sección que é a sección de deportes que se encargan de tutelar os deportistas. Entón, ti calquera cousa que tes ou calquer problema que tes, pois eles axudanche e solucionancho. De feito, eu estou traballando en Lugo por unha comisión de deporte que me xestionaron eles. E logo na comisaría de Lugo, pois a verdade é que tuve sempre moita sorte, tanto co xefe que había antes como cos que hai agora, e cos xefes digamos, co xefe da comisaría máis o meu xefe, digamos, directo onde traballo. Sempre me facilitaron todo, e dentro dos turnos de traballo que hai, pois puideme adaptar a meterme nun deles que me vai moi ben para o tema de entrenamento. Entón, así non teño que, digamos, que depender de tantos días libres, nin dame tempo a todo, logo dame tempo a traballar e a entrenar, e non teño que andar mareando a nadie, digamos. Entonces, a verdade é que tive moita sorte, porque, bueno, si como mellor eses turnos de traballo, sabes, pois a mí puxeronme como un pouco aparte, porque danse por antigüedade, pero, bueno, a mí puideron meter aí. Entonces, claro, con esos turnos de traballo, pois non necesito, digamos, é moito máis fácil adaptarme, non necesito andar perdendo... E tamén lein que eres instructor de defensa personal en Lugo, non? Sí, despois dentro da policía tamén teño unha sección tamén de, digamos, como de formación, pois tive a sorte de ir facendo cursos,
fixen o curso de instructor de defensa personal. Entón, bueno, pues eso capacítame pues, a dar formación de defensa personal policial aos compañeiros da comisaría. Tamén leí que ao principio non tiñas o título, entón entrenabas con eles? Ou sempre empezaches como entrenador? No, primeiro fixen a formación, que era o que me interesaba, porque claro, non pode, quero dicir, pode ser moi bon un deporte, pero un deporte pode te axudar a defensa personal policial, digamos, pero necesitas ter a realidade do traballo. Quero dicir, non por ser moi bo en loita va a ser moi bo instructor de defensa personal. Quero dicir, que son cousas diferentes. Hai cousas de loita que se poden adaptar, pero necesitas máis cousas. Entón, que unha vez que tive a formación, si me puxen a dar formación. E daba os cursos e logo sí que tamén dábamos, pois eso, pois a maiores. Había un grupo de xente que quería, digamos, adestrar, e quedábamos, pois eso, facíanlles, pois, quedaban 2 días ao mes, entón facían adestramentos de defensa personal policial. A loita sirveuche en algún caso que te encontraras nunha situación na que tuveras que empregar para, por exemplo, hai un delincuente, diante tú hai unha situación aí, empleaches algunha técnica de loita ou as de defensa personal? É que a loita ahora vai, quero dicir, a loita vai comigo, te conta, levo casi 25 anos con isto, entonces, quero dicir, levo máis tempo loitando que sin loitar. A loita vale para todo, quero dicir, pois váleme para enfrentar o día a día, pois cando teño algún problema cos nenos, váleme se teño algún problema calquera, claro, no traballo, evidentemente, se tes que facer, tes algunha confrontación física, eu vou a tirar por a loita, porque é onde me encontro cómodo. Se outro compañeiro ten judo, claro, ten outro feedback de outro deporte, vai usar outro deporte. Se non ten ningún feedback de ningún deporte, vai usar o que leva toda a vida usando, porque, quer dizer, que máis que menos, no traballo este vas a acabar tendo. Entón, cada un usa no espacio onde se encontra cómodo. Evidentemente, eu vou levar todo o tema da loita porque é onde me atopo máis cómodo. Costouche facer as pruebas de policía, para acceder á policía? Sí, bueno, a oposición sí é complicada. Referes as físicas, dices? Sí. Sí, as físicas, bueno, as físicas o que máis me costaba era a carreira. De feito, a carreira preparámola pois casi un ano e medio. Subimos por preparar. E cales son as pruebas así que tens que facer para aqueles que non o sepan? Eu as que agora son diferentes. A que fixen era a carreira eran 2 km, agora é 1 km. Agora mesmo as pruebas físicas para a policía son facer, os rapaces teñen que facer dominadas, porque agora non van a subir un circuito de agilidade que pon os conos. Sí, de pasar por debaixo. Sí, e a carreira de 1000 metros. E as rapazas fan o mismo circuito, a carreira tamén de 1000 metros, só que en vez de facer dominadas, elas teñen que aguantarse con este agarre durante un tempo. E a carreira en canto tes que facer? A carreira, 2 km, por exemplo, a 2 km variaba, o 10 creo que eran 6, menos de 6,50 ou así, pero bueno, a mí o que me interesaba, na miña época eran 4 probas. Había o circuito, había as dominadas, había o salto vertical, e depois había a carreira. Eu cas 3 primeiras probas xa me chegaba para pasar a seguinte fase. Pois a carreira con entrar no tempo xa me valía. E entrar no tempo eran 8:45, sí. Ostras. Pero levoume moito baixar porque eu correndo era moi malete. Eu nunca corri. Como entrenas o salto vertical? É dicir, podes entrenar saltar máis verticalmente? Sí, iso forza explosiva, que sí, iso traballas así, porque pasa que pois, eu co tema do deporte, o resto das probas íbame ben, quero dicir, o deporte valíame para as outras probas. Para a carreira, se fora un peso medio ou lixeiro tamén me iba, pero como era un peso pesado, eu sempre que había carreira se podía, pois dicía que me dieron os rodillos, caqueaba, e encima, co tema da rodilla, pois xa tiña ventaxa para poder, e a verdade é que nunca corrí. Sí que é verdade que despois o preparar a carreira axudoume moitísimo para ver a loita, porque o ano ese da oposición atopábame super ben, pero tamén é verdade que a lesión é o que, entonces, porque despois deso sí que metimos a carreira como preparación física, que antes non a tiñamos,
Porque, bueno, as probas preparei-las con Iván tamén. É dicir, dentro de todo o tema, pues, preparamos as... E, pues, como vimos que nos iba ben, metémoslo na preparación, pero sí que é verdad que os 2 anos xa empezaron a aparecer dolores e molestias, tuvemos que parar. As oposicións no que é o examen escrito, costouche estudiar para elas ou foron fáciles? Sí, non, a oposición non é nada fácil, aparte é unha oposición que son, vamos a ver, non son oposicións a abogado do Estado, vale? Sí. Pero quero dicir que é unha oposición dentro do que é a oposición, que é unha oposición dura. Eu dediqueille, eu creo que foi, pois, un ano e medio. Un ano e medio dediqueime, pois, única e exclusivamente a preparar a oposición. Tengo a sorte que a muller me apoiou. E a verdade era que pues, non tiñamos fillos nada, entonces dedicábame sobre iso. De feito, hasta solo entrenaba para a oposición. E cando acabei as físicas, parei incluso despois, bueno, tiña que entrenar por o tema do peso, pero era solo para... Solo facía loito, mellor unha vez ou 2 ao mes, pues, para desconectar un pouco, para... como hobby, para quitar, pero sí, porque son varios exames, tens pruebas físicas, logo tens un examen teórico de coñecementos, logo tens un examen de psicotécnicos, tens unha entrevista personal, tens tamén unha cousa que chaman biodata, que tamén son preguntas que che fan para despois contrastar na entrevista. Pero quero dicir, son varios exames e un proceso, pois eso, de que empezas, tiras casi 6 meses co proceso, entón, bueno. E podes facer o examen o práctico, é dicir, as pruebas físicas, un mes, e despois cando sexan os oposicións facer tamén? Ou ten que ser todo xunto? Podes facer por separado ou todo xunto ten que ser? Non, de feito non hai bolsa de traballo, quer dizer, non é, por exemplo, como educación que ti, si non sacas praza pero que das boa nota, pois chamante para traballar, sabes? Solo traballan os que aproban a oposición. Ti, o ano que sale a oposición, matriculas, digamos, pagas as tasas, e ese ano faz todo ata onde chegues. Pero quer dizer, se tú aprobas as físicas e aprobas o teórico, e suspendes os psicotécnicos, o ano seguinte tens que volver a empezar a fazer físicas, quer dizer, tú cada ano empezas non chegardan o... Claro, tú cada ano empezas de cero, porque non hai bolsa de traballo como sanidade ou educación. Pero tamén o que suspenda unha... É que, claro, cada oposición ten a súa metodoloxía, entón, claro, tamén sabendo por onde vas, tampouco hai moito que... Como tampouco algo que depende de ti, non merece moita pena machacarse con eso. Que se realmente queres ser policía, guardia civil ou bombero que tamén funciona así, sabes que o proceso é ese. Sin embargo, se queres ser mestre ou dedicarte á sanidade, pois sabes que o proceso é outro, que no mellor non é tanto sacar a plaza xa, sino ir colocándote ben para despois, cando teñas un bo sitio, intentar sacar a plaza. E que cada cousa ten a súa... O tema de onde che ven iso de para ser policía? É dicir, de onde sacas a idea de ser policía? A verdade é que é algo que sempre me chama a atención, o que pasa é que fui deixando. Na verdade é que xa non tiña un pouco deixado, digamos, porque primeiro, como estaba co tema da carreira, pois quería facer a carreira. Despois, cando acabou o tema da carreira, xa estaba moi metido no tema do deporte. Pois claro, preparar as probas físicas pensábamos que nos iba a supoñer moita traba, porque claro, era correr o 2000, era parar un ano, non tiña un ano, pois claro, imagínate, non parei para operar a rodilla, non vou parar para... Entón, funo deixando, e claro, despois daquela había hasta os 30 anos, os 30 anos xa non podías opositar, entón, xa o había desquitado, quer dizer, non había dedicado ao deporte, quería clasificación olímpica, ao final non sería clasificación olímpica, tampouco saía outro, bueno, tiña carreira, entón, que pasa? Que despois, cando acabei en 2012, empecé a buscar traballo, vida laboral non había, porque claro, toda a maior parte de, pois eso, faz esta de hostelería e tal, que non sale en ningún lado. Pois ainda tiña
o tema do deporte en moitos sitios víamo como un hándicap, non como unha ventaxa para traballos de, pois, estou falando que nunha entrevista de Decathlon era un hándicap haber sido deportista, entonces despois, pois, houve a suerte de que se quitou o tema da idade e un compañeiro que traballaba comigo en Lugo en hostelería que ele era policía e, pois, empezoume a convencer e ao final, pois, tampouco estaba, era unha época que estaba un pouco perdido porque, claro, tiña 31 anos, non encontraba traballo, non vía que tal, o tema do deporte xa vía que estaba acabando. Isto sempre me chama a atención, pois, falei cada muller, vemelo ben e intentei, quero dicir, foi, pois, como o tema do loita, quero dicir, foi medio casualidade, medio... Pero, bueno, sempre me chamou a atención o tema da policía. E agora que pasaste as pruebas ou que eres policía, que recomendas a aquelas persoas que están estudiando para ser policía? Pues nada, que se esforcen e que se realmente queren, quero dicir, é unha posición dura, pero é unha posición que se a traballa sea asequible, quero dicir, todo o mundo que quere sacar a plaza e se esforza, claro, non vale só con querer, pero todo o mundo que quere sacar a plaza e que se esforza, ao final acabo conseguindo, entonces nada, pues eso, que se esforcen e que traballen. Eliges tu destino, é dicir, acabas as oposicións, aprobas todo, eliges tu destino... Despois vas elegir o destino en función da antigüedade. O mellor ao principio te mandan para O primeiro destino é forzoso e despois ti vas collendo destinos en función da puntuación que teñes. E qual foi o teu primeiro destino? O meu primeiro destino é o que teño ainda. Lugo? Non, é Barcelona. Barcelona. O meu destino está en Barcelona. Eu estou en Lugo porque mentre fago deporte teño aquí todo, digamos, toda a infraestructura de deporte, entonces eles deixame estar en comisión nun sitio cerca de onde faga para que compaxine traballo e deporte. Pois te digo que teño moita sorte con eso, pero o meu destino realmente está ainda en Barcelona. Entón, tú, cando pares de fazer deporte, tens que ir a Barcelona? Tería que volver a Barcelona. E non poderías decir, agora apeteceme aquí máis Lugo, ter máis antigüedade, non? Pero non teño puntuación ainda para chegar. Hombre, claro, se tuviera puntuación xa teño destino aquí, pero non teño puntuación ainda. O tema do norte está complicado. Quero dicir, sempre hai máis puntuación, porque, bueno, hai menos poboación, hai menos funcionarios, entonces é máis difícil vir por aquí. Igual que os profesores, ao principio van todos para a Costa da Morte, porque dentro de Galicia vas Costa da Morte, Vigo, Tobei, zonas máis pobladas, e logo cando tes puntos, pois, si eres do centro, acercas do centro, pero se non, sempre é máis fácil o tema de funcionarios onde máis población hai, porque é onde máis funcionarios necesita. E falando de Barcelona ahora, que polo que se ve na televisión é unha zona que non está moi ben, terías, bueno, medo non, pero así algo de... que non sei como explicarlo. Por traballar ali? Sí. No, eu estuve ali, estuve ben. Como é? Ben, porque eu teño moita relación coa xente da loita dali. Estou... o tempo que estive ali estuve super contento, de feito iba a entrenar a mina, o arresto da mina, que ten un pouco de... mala fama, sí. Sí, sin embargo, pues, eu estive ali, teño unha instalación deportiva moi boa, de feito, en Loite, depois en Ximnasia está traballando de Fer, ali, o campeón olímpico. E a verdade é que ali estuve super cómodo. Sí que é verdade que, bueno, por eso ves, por compañeros que teño, pues, ao mellor hai unha conflictividade un pouco na sociedade, digamos, pero, bueno, igual como me manexaba coa xente da Loite, pues, a verdade é que eu, o tempo que estive ali, estuve super contento e trataronme super ben, buscaronme aloxamento e a verdade é que pasei foron como unhas mini vacacións. Ahora falando da alimentación, por exemplo, sigues algún plan nutricional ou non tes plan nutricional? Non, a verdade é que nunca tive plan como tal, nunca tive, sí que é verdade, pois eso, cando empecé pesaba sobre 100 kilos. Como quería en 97 kilos estaba Nicolás Castro, tiña que loitar en 125, entón fixemos unha para subida de peso, aí durante 6-7 anos non era un plan en sí, pero bueno, simplemente pues, comías máis da conta. Aparte do traballo físico, digamos, comías máis da conta.
E despois eu sempre tive a sorte que na casa o mellor sí que estaba un pouco máis mimado, digamos, no tema da comida. E depois con meus tíos en Coruña comíase super sano. Entonces, a verdade, comía moita cantidad, pero comía super sano, todo a plancha, cocido, sempre había verdura, sempre se variaba. E despois, cando empecé a vivir con a muller, pois seguíamos con esa... Tanto ela tamén lle gustaba esa maneira de comer, e a mí tamén. E logo ter os nenos, pois xa digamos que te obrigas un pouco máis, entonces non teño, quero dicir, como normal, pois non varíase as cantidades, pero claro, xa te digo, agora como que como non subo de onde estou. Hostia, pero te dá. Sabes, non... De feito, mellor alguna vez me tiña que obligar un pouco, porque o mellor, pois si, cando estás máis cerca da competición, porque che dicía dos adestramentos, pois o mellor si baixas un pouco, pois bueno, mellor si comes un pouco máis da conta para... Pero a nivel de alimentación, a verdade é que nunca tuve que... Tampouco nunca tuve que baixar de peso, que decíamos antes da disertación, todo eso, nunca... De feito, cando baixara para a policía, tuvera que chamar a Iván, porque non era capaz de... non sabía... O que eu tiña pensado que era para baixar de peso non me estaba funcionando, levaba 2 días e xa parar de baixar, entonces a chamar a Iván así que me dera Iván as pautas para... Pero foi a única vez que tivera que baixar que segui un plan nutricional, digamos. Se non, pois, unha comida normal e equilibrada medianamente sana, quero dicir, tampouco non son ningún... Quero dicir, si cae un pastelito como un pastelito, tampouco que o chocolate gústame, de vez en cando sí que... Pero non... Non te priva, vamos. Non me privo de nada. Pero sí que é verdade que, pois, ahora, gracias a Dios, pero bueno, xa viña de antes, intento ter unha alimentación sana, porque, bueno, intentas inculcar eso na casa, pero non por outra cousa. Esta pregunta que te facer personalmente. Por exemplo, eu se me quero meter ahora a loita, teño 20 anos, recomendasme meterme ou xa é moi tarde para meterme? Para meterte... Como para entrenar, para empezar a entrenar. Para empezar a entrenar, no, para empezar a entrenar calquer deporte. O único que necesitas cando se empeza a facer un deporte para que che guste, quero dicir, facer un deporte de hobby, de recreación. E para eso, sabes, calquer deporte válido. O que non podes facer é con 20 anos querer dicir, vou meter un deporte para ser campeón olímpico, sabes? Porque todo ten un proceso. Pero calquer deporte, ningún deporte é lesivo de por sí. É lesivo a xente que o practica, digamos, ou os adestradores, que o mellor fan que sexa lesivo este deporte, pero senón, o deporte é saúde. Pero se o faz como saúde. Claro, o deporte de competición, mellor hai veces, non sempre, hai moito que dicen, non, o deporte de competición non é saudable. Si e non, pero bueno, sería unha cousa moi complexa. Pero se faz deporte por recreación, o deporte é saúde, entonces calquer deporte vai a ser bo, quero dicir, tanto loita, como se queres rugby, como atletismo, como ciclismo, como senderismo, quero dicir, o único que tens que ter é os obxectivos que queres marcarte, sabes? E se queres ter obxectivos, digamos, a alto nivel, saber que hai que empezar por cousas básicas. E cando seas capaz de conseguir as cousas básicas, pois subir un peldaño máis. O que non podes empezar con 20 anos e querer... Claro, poñerte ao nivel de xente que me leva 14 anos adestrando. Nin poñerte a facer un adestramento. Pois claro, chegar o primeiro día e poñerte a facer o adestramento que estou facendo eu, claro, levo 25 anos adestrando, entón non... Eso, claro, non é sano, nin o vas a pasar ben, claro, vas a estar 2 días e vas a marchar, pero non... Pero, se non, o deporte, o sea, a loita como deporte, é un deporte super... De feito, todos os nenos que proban, gustan un montón, porque ao final, é o que che dicía antes, non... Todo o mundo loitou, e todo o mundo se pelea co colega ou non sei que, fai loita. Pasa que a única diferencia é que vas facer nun sitio que está adaptado para eso, que non vas na calle dun prato, sabes? Pero está nun sitio acolchado, todo eso. Pero o deporte depende máis do adestrador que che dé o deporte que non o deporte en sí, porque o deporte ao final é saúde, calquer deporte, e a loita, pois xa che digo, como un deporte máis, e encima mellor, peli máis por tema ese que che digo que todo o mundo fai, todo o mundo lle gusta,
te cansaste, pero estás enredando en algo que sempre que xa sabes como é o tema. Entonces, sabes, un deporte totalmente apto para empezar a calquer idade. Tú estás agora entrenando tamén a chavaliños? Ou... No, ahora non me dá o tempo para tanto. Bueno, Colaboro co clube, pois cando vamos así a actividades dos nenos, todo eso, porque bueno, tamén sempre me gusta. Así que é verdade que fai uns anos si traballa de adestrador, pero que ahora non me dá. Non me dan as horas. Si colaboro porque me gusta moito, sobre todo me gusta moito o traballo así cos nenos, porque bueno, é así moi agradecido velos como traballan e pásalo ben, pero non paso de colaboracións de tipo puntual porque non me dá. E ves algún chavalín que digas, hostia, este dalle ben a loito? Aquí en Milano, sí. Que despunten. Sí, ahora que, quero dicir, pois esos rapaces pequenos, dases ben ou non, pero bueno, que deis moito camiño ainda, nin é unha idade apropiada para dicir este vai a despuntar, quero dicir, non é ben cargar esa responsabilidade nun rapaz novo. Depois sí que hai no grupo de maiores, que son rapaciños novos, sí que hai algún que xa empeza a despuntar, que claro, están entrando, digamos, na época difícil da adolescencia, que hai que elegirte, se seguimos co deporte, pois claro, unha vez que empezas a fazer deporte un pouco máis en serio, renuncias a moitas cousas, quer dizer, todo o tema de vida social, vida cos colegas, todo eso, claro, todo eso cada vez vai perdendo en función do outro. Entonces é unha etapa complicada para en función de como salga eso, pois poderán ou non. Entrenaches con Carlos Giovanni? Sí. Carlos empezou con nós, pois estuve en Pontevedra e logo volveu. A ver, eu polo que vi en algún vídeo, ten pinta, estuvo ca selección nacional. Pode ser? Sí, Carlos estuvo ca selección nacional en categorías inferiores e depois, cando pasou a senior, un campeonato de España teño fijo, non estou seguro se foron dous, pero sí, de feito viaxamos xuntos. Pasa que, bueno, ahora por motivos laborais, pues bueno, tuvo que parar. Porque che dicía de... Tens que elegir. Claro, hai unha época para todo. Pois eso, chegar ao lado é moi complicado e o camiño hasta aí é onde falla onde se perde moito talento. E Carlos Giovanni, pois é un desos talentos que quedou no camiño por o problema ese de elixir, porque, bueno, ten as súas cousas boas e cousas malas, quer dizer, é un deporte amateur, entonces, bueno, tamén pues, ten esa historia. Para estos chavales tamén existen os centros de alto rendimiento. Tú estiveches en algún? No, é verdade que non. Eu empecé tarde xa, e como empecé tarde, pois xa empecé con parriñas estuve uns meses, depois xa me colleu Iván cando volvín da lesión. E estuve sempre con el. Si tive opcións de ir tanto a Pontevedra, centro de tecnificación, como a Madrid de tanto rendimento, pero solo melloraría en instalacións. Quero dicir, o grupo de traballo que teño aquí non o vou a ter en ningún lado. Non o teño nin si fora para a Rusia, quero dicir, houve uns anos que entre 4 e 6 meses do ano estaba fora, adestrando fora, porque, bueno, ao final tens que buscar espacios en sitios de fora. Pero as condicións que teño aquí, a atención casi exclusiva de Iván, está todo o día pensando, está todo o día preocupado por ti, se tiñamos que entrenar ás 10, viñamos ás 10, se había que ás 11, quero dicir, o traballo de Iván non o atoparía en ningún lado. A instalación, pues evidentemente, houve épocas que entrenamos en pabellóns sin ventanas, aí sí que melloraríamos, pero eu que sei, o tema do adestrador, pois sí que non, de feito, se Iván o deixara, seguramente tamén o deixara. Sí, porque levamos toda a vida xuntos, a verdade é que non entendo isto sin o traballo dele, sabes, non... De que, bueno, ahora veo o Serguei tamén a axudarnos, pero quero dicir, é como alma mater todo isto.
digamos, o traballo é dele, eu só teño que executalo. E entonces, bueno, e logo tamén, pois, os compañeros de adestramento que tes aquí no clube, pois, mellor non todos os días chegas con ganas de adestrar. Pero, bueno, hai un ambiente que sempre che fai dar máis. Entonces, a verdade é que nunca quixen cambiar o tema do clube, nunca quixen cambiar. Penso que en gran parte é polo que estou onde estou. Se non fora por eso non estaría... Claro, eu non hubiera chegado tan lexos. Non sería nin tan lexos, nin sería tan lonxeva a miña carreira. E agora, como última pregunta, que obxectivo tes agora na cabeza? París? Sí, ahora sí. Tampouco hai... Agora, antes os meus obxectivos iban de 4 anos en 4 anos, pois agora vai dar un ano que pase, que agora como xa dentro do ano xa está todo isto, pois o meu obxectivo é ir ao Mundial. E cando acabe o Mundial, seguir, supoño que serán os clasificatorios, pero quero dicir, agora non teño un obxectivo a largo prazo, quero dicir, pois a miña vida laboral está en outros sitios, fago isto un pouco porque me permite no traballo, permite unha familia, e atópimo ben para seguir, entonces agora pois vou caminada moito máis corto, non, se París está o ano que ven, entonces o obxectivo de París tampouco máis onde buscar. É o premio que che gustaría conseguir, entendo como falamos anteriormente, antes de retirarte, a medalla olímpica, non? Sería o teu culme a toda a tua carreira? Sí, bueno, ahora mismo ca clasificación penso que xa estaría contento. Pero, sí, a verdade é que estar nunha Olimpiada é o único que me falta, e o máis difícil tamén, e supoño que será, pois, eso sí, sería o que... Pois xalá te vexamos ali o ano que ven en París. A ver se hai sorte. A ver se hai sorte. Estarei pendiente no internacional, animareite desde a casa, porque a Madrid non pode ir, pero animareite desde a casa. E nada, xentiña, hasta aquí o episodio, espero que vos gustara. Espero que vos gustara tamén a loita, vos animedes a entrenala. Así que nada, no próximo episodio teremos a un invitado moi especial que creo que vos vai gustar bastante, así que nada, chao.